Como non veño o técnico, imos apañaos, Belinda. Vai empezar e aquí os artistas non dan feito. Oíste, Ramón, se tanta presa tes, vas ver o documental a casa. Ei, calma, impacientes, que Óscar é un profesional. Home, sí, pero a técnica non é o meu. É o que dicía eu. Nestes tempos contratan a calquera indocumentado. Home, Ramón, cada un vale para o que vale, non se pode saber de todo. Pero é que non vale nin para todo nin para nada. Neso tías un especialista que non vales para nada de todo, ves? Bah. Sendo novo pódese devolver e que traian outro. Home, polo de agora non sabemos se funciona, pero ti non saberá desto, non? A min o vídeo instalou o Manjui. Lástima que vayan no mar. A ver, que, ó? Ristos, vai ou non vai? Non vai, Currás, eu que sei. Será do repetidor. O repetidor. Aparta de técnico. Página. A ver, ó. Unha, dúas. Vas ou non vas? Bruto! Bruto, carallo, aí tes. Agora mesmo, En 10 minutos comeza o documental. Prime Time, que se chama, Currás, é unha banda horaria privilexiada, reservada a espacios de grande interese cultural. Ahora non importa, Evaristo. Porto Sás na tele, que ilusión tan grande. Ai, miña cuñada de Cormelle, a reventar de envexa. Total, para qué? Para velo de sempre. 4 palilleiras, unha dúcia de mariscadoras e perseveiros. Seguramente estas cousas sempre están cheas de topicazos. Pero que pasa? Estas cosas son bonitas, non? Aí equivocades vos, O meu documental trascende os tópicos. É un enfoque diferente, xa o veredes. O meter algo de realidade, algo de creación propia, non? Eu, en canto vexa os rótulos de Industrias Couto, risco para a cama. Pois xa podía largar agora. Des que chegaches non faz máis que rosmar. Ai, Ramón, sempre tan democrático. E dixo eu que sobe a agenda xunta, igual manda unhas axudiñas para as mariscadoras. Ai, Concha, que o que non se anuncia non vende. Ai, eu na tele. Se mo xura non o creo. Igual con artista, oístes? Igual liño que a Carmen Sevilla. Cuspidiña a Concha de Lasco. Aí está, aí vai a cabeceira. Vai. Ai, mirade para aí. Que bonito se ve todo na televisión. Pero ese boinante é de Cormella. O espello de Porto Zás. O título promete. Pero que non son todos. Rúas baleiras, empresas pechadas. Porto Zás esmorece e camiña cara ao fracaso. Un lugar onde a palabra pesimismo se lé na cara dos seus habitantes. Unha vila de futuro tan incerto e dubidoso como o amor de Currás e Pitusa. Que? Non tedes palabras, verdade? Soltade a emoción. Soltar? Che vou soltar a ti un remo na cara, oístes? Que che dou a ti permiso para xogar cá cos sentimentos da xente, É unha manipulación. Como que en Porto Sás non hai recursos, Un pouco de todos. Evaristo máis eu como un par de fracasados. Non é iso. Tedes que ir á esencia da mensaxe. Utilicei a vosa historia como unha metáfora do que ocorre aquí. Mira, e as palilleiras, E a paisaxe onde estaba? Cada cousa bonita que temos aquí. Eso é o subtexto. O soporte da idea estaba moi ben traballado.
Pois a min partiume o corazón. Que queredes que vos diga? Ai, ese amor tronçado polo destino. Aí está a clave na capacidade para emocionar o espectador. Para emocionar, fai unha telenovela, non digas que é un documental. Ni un só letreiro das miñas empresas. Por eso deixei eu de dormir. Mira, a publicidade encuberta nos meus traballos xamais. Non quero copia, Esquécete. Secuestro a cinta antes de que os meus netos me vexen como o espello dun fracaso. Un espello que deforma bastante, Óscar? Mira que te puseches tremendista con eso de vilas en futuro. E vos tamén que? Tamén sodes vos de carallo, Por diante veña a dar palmadiñas ao lombo, por detrás que? Puñaladas. Lures que sodes como pesoias, mi cajina. Cale, Evaristo, polos cravos de Cristo. Ai, que desgosto. E sálvaste que non están aquí os mariñeiros, Ni Celia. Era Rosa. Un fracaso, Adrián. Cargaron todos menos a esperanza. Isto non pinta ben, Elena. Nin sequera pescamos cando hai de sobra. Farían para os gastos, polo menos. Era che boa. Que non pescaran era o de menos. O peor é que perderon o aparello, Adrián. O que o? Traerán o roto, Elena. Como habían perder o aparello? Veñen para a terra sen el. Deixárono no profundo, entendes agora? Pero a quen merda se lle ocorre largar as redes ali? Co de barcos que levan perdido as artes no profundo, a Rosa sabio. Non entendo. O mar me coma se o entendo. E que podemos facer, Adrián? Nada. A cota pesqueira rematou con esta marea. E ainda por riba 2 millóns e pico de pesetas nun aparello novo. A ruína. Isto é a ruína. Soldos, créditos, gastos. E gananciña cero. Bonito balance, sí, señor. Non sei como imos facer, Adrián, pero tenemos que sair adiante. Non sei que che dije, Elena. Vos aínda que sodes novas, pero eu xa teño un pé no inserso. Seguiremos ao pé do canón. Contra vento e marea. Calma, Elena. Calma, Eleniña, pensa. Calma. Vaya contrarío de documental, Ese tío pasouse quilos. Deu unha imaxe de Portozás deprimente. Non me gustou nada que utilizara a historia de Currás e de Pitusa. É menos para decir que Portosás non ten futuro. É que iso é demasiado empalajoso para min. O espello de Portozás. Había que escachar yo a Óscar na cabeza, vaya. Portosás pide vinganza. O Óscar ese será moito Spielberg. Pero aposto que teño dome. A que nós faríamos un documental mellor. Pois non é mala idea. Por que non o intentades? É verdade, podemos dar unha visión positiva de Portozás e demostrar que ten futuro. Eso é. Imos facer algo digno de Portosás. Agora vais ver o verdadeiro espello. Por min encantada. Ademais, Óscar pode vos botar unha man coas dúbidas e cousas así. Dentro de 2 días vendrá unha conferencia. Unha conferencia, dis? Paso de trapalladas, A mí xa me chegou co documental. Fito é un documentalista profesional. Vale que o que fixo non nos gustou, pero o saber sabe. Aurea, tes que deixarnos a cámara do instituto. É que o material do centro non pode estar en mans de inexpertos, eu sinto. Inexpertos, dis? Alucinas coa película que lle fixen na comunión da miña curmá Lupita? Cal? Esa na que saía eu cunha cara como se fose un peixe. Foi adrede, tía, foi adrede. Ai, foi adrede. O xetivo ollo de peixe que lle chama, non E sabes? o da cabeza cortada de Lupita, que foi? Manía? Non tedes nin idea, vale? Efectos especiais, controlados, non? Vídeo experimental, cabeza cortada. Moita terminoloxía manesas ti, me parece. A ver, experto, cal vai ser a tese do noso traballo? A tese é que hai que xogar co factor sorpresa. Enganar ao espectador. Darlle pistas falsas, entendedes, non? Vaya que non tes nin idea, Fito. Pois así non vale que sen guión previo non imos a ningures, Improvisación, tía, improvisación. Hai que captar en cada momento o que nos vai mostrando a realidade, que? Para poñerse en marcha hai que arrincar, non? Por onde hai que empezar? Home, teño varias ideas na cabeza, non? Primeiro pode ser un plano xeral, logo encadeados, tamén algún fundido, algúns encadres xeitosos, xa me Moi ben, pero contido que? De que ides falar? Pois das palilleiras. Ou mellor do mar, da industria pesqueira. Documentación, rapaces. Melgacho pode contarvos cousas. Precisamente estes días ten novidades. Sabedes que os sindicatos mariñeiros queren que lea un comunicado. Ajá, na manifestación pola seguridade dos barcos, non xa? Pois é un tema, non? Veña, bulide, ide a falar con el. Pois veña, vamos. Alá vai a costeira
E ben que se despediu. Pon outra volta a petróleo que invito eu. E ti que fixeches na bar? Non te contei. Isto foi por Lindiña, que non me creía que eu tiña broquiño de Kikiriki Douglas, non lo ves? E dixen eu, ok, Lindiña, que non tiña eu de Kikiriki. E raca, quitei a barba toda. Aló. Pois a ver se vai pasar como ese, o Sansón que lle cortaron as melenas, se quedou sin forza de todo. Pero non foi, o aquel da forza de Sansón non foi pola melena. Fui pola outra, como se chamaba, Dalila, que andaba todo o día a chapusar nel, todo o día fosando nel, e o tipo quedou baldadiño de besche. Pois a ver se vai quedar ti tamén sin forza. Ai, sí. Para tirar polo aparello cando veñas che de linguado. Ai, oxe. Sí, Viñan os barcos a reventar. Todos non, O Esperanza ve baleiro. É tan baleiro, con que non traía nin o aparello. Por iso Rosa non aparece por aquí, non me extraña. Vai, non vos meter con Rosa, home. Se botaron o mal dollo, o máis mal é dela, che. A mí tamén me botaron, a máis estou aquí, non pasou nada. Sí, mellor non te rías das desgracias dos demais, Ramón? Vaya, precisamente estábamos falando de ti e do teu estilazo gobernando Esperanza. Xa se ve que os entes de corazón, Couto. Unha cervexa, Belinda. E vos que pensades facer coas ganancias? Ai, pois eu lle de mercar unha cousiña ali a Áurea que me leva tempo pedindo por ela. E lle de mercar porque me gusta a min, que se non me gustara non me capa. Ai, eso sí que é un home detallista. E que? Pa mí que non hai nada? Home, pa ti, aí, a ver, eu creo que teño unha sorpresa que va a estar pedindo papas 15 días mínimo, Ai, Kikiriki. E ti que, Rosa, non pensas facer regalos? Se cadra así. Unha coroa de toxos no teu enterro. Pero, Rosa, lo non hai aforrado aí para comprar algo nun 20 a 20 pesos, ou como é? O de 20 nun peso. Unha buceira para todos, Bueno, vai, Rosa. Rosa, eu dixo a verdade, Eu, para min, que non sei se non sentes algo un pinchazo. Non sentes ningún. Porque eu creo que tes que ir a Baíñas ou a Vigo, porque para sacar ese meijallo que tes que ir alá. Eso quería. E de paso, pídelle que che devolvan o aparello. Que faltón es, Couto. Deixa, Belinda, que ladra non traba. A quen se lle conte largar o aparello no profundo, Pa que te sacaría Rosa do mar, Probando micro, 1, 2... Vai ben, Laura? Vai. Sí. Ok. A ver, Laura, ti un poquinho máis á túa dereita. Ajá. Un poquinho máis atrás. Melgacho, ti non fai falta que te movas, só que estabas ben onde estabas. A ver, veña. Acción! En Santiago vaise levar a cabo unha manifestación a prol da seguridade nos barcos. A petición dos sindicatos mariñeiros, o encargado de ler o comunicado será o señor Melgacho. Corten! Así non, home, así non. Mira, temos que entrar a capón, entendedes? Mira, ti, Laura, falas preguntas desde fora de plano. E despois collemos uns insertos de Melgachiño, así sorrindo, unhas jaibotiñas por detrás, entendes? Veña, sinca dentro, Vai. Acción! Cales son os puntos centrais do comunicado? Eu non vou ler nada. Contan co robalo cando xa desobou. Pero esta é unha iniciativa moi interesante, non si? Aquí fanse as cousas sempre tarde. Corten! En Portosal. A ver, céntrate, Melgacho. Mira, esta é unha reportaxe sobre Portosás, entendedes, non? Entón, tenos que falar cousas boas da vila. Claro, ti fala das praias, do sector pesqueiro, do maravilloso futuro que temos por diante. Aí está, Mira, se queredes peixe fresco, hai que pajalo. Xa, claro. Método número 1, subornar ao entrevistado, non? Pois de pasta nada. Neste documental non imos pajar a ninguén. Pois daquela, hei volo dar con toda a espiña. Veña, Laura. Imos, Acción! Que futuro lle augura vostede a Portozás? As praias cheas de olja, as jaibotas arredor da prea, os barcos para desmantelar... E o sector turístico este un enclave privilexiado. Os turistas non pagan un patacón. Non gastan nada. Mercan as sardiñas enlatadas, a pescada congelada... A artesanía, os encaixes están tendo moito pulo. Mira, eu sempre falo claro. Ademais, non recibo ordes de ninguén. Non son como outros, que son como as fanecas, que todo é escama. A quen se refire?
Por que non vas por aí vacilar a tua prima? O tú que echou a ti nun boleto de lotería, imbécil? Evaristo, por favor. Estamos no xulgado. Non oiches como me chamaba o Tatexo? Romeo. Por culpa do documental ese do carallo. Se che digo eu como me chaman os cativos cando paso por diante da escola. Como? Dulcinea. Igualiño cos amantes de Teruel. Parvo ela e parvo el. Alteza, que non hai unha denuncia para esta injustiza? Ou é mostre que está aturando esta brejonza? Cajina... A ver... Pitusa, que me querías? Sí, que me vayas á compra. Non me atrevo a entrar no súper. Pero, Pitusa, que exagerada é, muller. Vale que tivera que traer no coche pola mañá, pero non ir ao súper... Ese documental entrou na miña privacidade. Non é eso violación de intimidade? Que non se che esquece nada. Non me das para... Que o apunten na miña conta. Que che apunten? Moi ben. Pois como enganche por aí aos risos ese, voulle de facer a permanente. Si, ó. O mal é que o títere ainda non acabou. Porque agora andan os rapaces tamén por aí cunha cámara. Así que, oigo o que dis, Mira quen foi falar. A mí non me poñas cuidados. Quen metió o fociño da outra vez? É que a fama é moi tentadora, Pitusiña. Da outra vez, eu presteime porque era para facer un documental de perceberes como é debido. E mira, nunca acabou... Así que eu estou ben escarmentado, Xúrame pola memoria de tua nai que non vas abrir a boca. Xurar non fai falta que é pecado, mulher. Pois prométeme polo Sagrado Corazón de Xesús que non vas dar chivo, Evaristo. Pero ti, xúrame, prométeme, para logo non tens confianza en min ou que? Nesto non. Ajá. Quero que repitas comigo. Vou calar como un afogado. É que me axionlle? Non. Vou calar como un afogado. A partir de agora. Eso é. A partir de agora, cremalleira. Ajá. E ten unha función que che marca o que leves facturado no día de cada sección. Carallo, Loli, nin na NASA teñen tanta máquina. Fui cara, pero ben vale o que custou. Mira, Laura, isto venos a pelo para demostrar que en Portosás ata o sector ultramarión se arrasa, home. Sí. E Celia estivo de acordo en gastar tanto nunha máquina? Vaya, sí, non está moi ao tanto, deixoume a min os detalles. Oh, espera que chegue a factura, espera. Oye, Loli, anótasme isto, vale? Sí, muller, sí. Viñeron os de Claudio poñernos unha iluminación máis moderna. Eso, progreso e modernidade, Ese é o lema de Portosás. Veña, remata que xa tarde. Espera, un planiño máis que lle vou lascar aquí a Concha, xa verás. A ver, Concha. Son pro meu Paco. É unha vila chea de xente, co seu súper, co seu taller de recambio. Alá. Que a súa igrexa chea de beatas día e noite. E con Industrias Couto dando traballo e producindo a eito, E mil cousas bonitas que temos, Mira, esposo, falando de cousas bonitas. Eu? Mira, cando me vas a dar a sorpresa? Ainda non che podo dar. Ai, papi, que teño moitas ganas de vela. Unha verga, lácheme un termo para levarche café ao mar. Non será unha cousa para ti, non? O qué? Ai, o Non, qué? isto, vai, é unha cousa que depende como se mire, non é unha cousa para os dous que temos que gozar os dous. Ti Ai, xa me que entendes? pícaro, chico. Que? Vou para arriba que teño que despertar a Carmiña. Vamos. Non vou. Queda aí. Despertámos os dous, guapa. Oítesme, ti... Eu que? Ti dos aparellos, isto, ti sabes interpretar esas puñeteras instruccións. Alojo, ti, tanto que andiveches polo mundo, dominabas linguas e tal. Non és capaz de ler logo un libriño de instruccións? Claro, ti non és moi dado logo a ler. Ponos uns cafés, anda, Petróleo. Home, aquí temos a empresaria máis próspera de Portosás. Picache algo, Ramón. A min non me pica nada, pero a Rosa ten que picarlle a cabeciña. Mira que largar o aparello no profundo. Elena, é que miña nai querida é moita soca do noso señor largar no profundo, Eso pasa a calquera, home. Pásalle a calquera. Moi fácil falar desde fora. E ti Había que? volver eu a vos ali. E ti que, ovella? Non sabes que non se pode largar ali, los? Xa está ben de leria, Petróleo, xa está ben de leria.
A mí non me preguntar nada. O que pasou, pasou. E morto o can, acabouse a rabia. Onde hai patrón non manda mariñeiro, petróleo. E Rosa é unha patroa moi dura para facerlle caso a ninguén. Abonda xa, Non é certo, Susiña. Abonda xa! Rosa gobernou Esperanza porque está preparada e punto. Eu asumo as consecuencias. Algo máis? Helena, estamos falando, non... Eu que sei, era por saber o que pasou ali, non máis. Por saber, eu que sei, petróleo. Teño a cabeza tola de tanto pensar. Despistaríase. Ben amolada de estar ela. Logo vai a fracaso, O Melgacho non quere falar e ninguén di nada bonito da vila. Debenlle ter medo á cámara. Igual si, ó. Tieso meu home, esta é como a miña... Non toques eso que é moi sensible, Sensible, tranquiliño, sensible. Como furulan estes aparellos, che? Como furulan? E logo non sabes ler as instruccións? Ai, que carallo ese que as instruccións, che? A ver, Laura, que encargache o catering? Fito, non te aceleres, que primeiro hai que explicarles de que vai a cousa, non? Claro, sí. Método número 2, non? Para tal a entrevista co invitado. Xa entendi. Oi, Pepe. Pero ainda non foi por aí Rosa. Carlos, quero falar contigo. Hola, Rosa, que tal? Deprimida polo do barco, supoño, non? Sabes que os mellores fertilizantes son os mexillóns, as cunchas. Co que tens que ter cuidado é con nitrato de terasido, eso sí. Non queres falar do tema, non? Non, si quero, pa eso vim, para falar do tema. Xa está ben de lamentacións. Así me gusta. A enerxía. Non hai que deixarse fundir polos fracasos. Ti sempre me pareciches unha muller de moita carraxe. Outro no teu lugar estaría fundido nun mar de dúbidas. Estou completamente segura. Ben que se nota. Isto é unha lección de autosuperación, sí, señor. Quero deixar a cooperativa. Non falarás en serio, non? Totalmente. Traio os estatutos para ver se me podes axudar ou... Vayas... Ben, espera. Ti estás segura, Rosa? Si, eu xa non sei que pinto nin no Esperanza, nin na cooperativa e así non quero seguir. Muller, pero é que... Non sei... Darte de baixa así, sen máis nin máis. A mí, causar baixa nunha cooperativa ten consecuencias económicas, non sei se o sabes. Sei, non me importa. Pérdese dereitos, en fin, tería que mirar nos estatutos e... Xa os mirarei despois. Falaches con Helena? Non, eso é o que máis me preocupa. Ela sempre confiou moito en ti, non sabes? No fondo, é unha muller moi vulnerable. Que xa me podo esquecer da túa axuda, vaya. Apeteceche un té? Vouno preparar. Apeteceríame máis que mirar os estatutos, pero... Sinto, Rosa, pero non pode ser. Pois daquela marcho e... nada, perdón. Non, muller, que non pode ser o do té que... Non teño té nin para min, pero mirarei os estatutos, anda. Mareas vivas de Portosas. A miña Carmina... Correte para lá un poquinho que así quito o color todo. Pero dixo Fito que mellor de cerca. Fito que vai con Lauriña. Mira, dale o botón, Así. Vente. Xa está o botón. Vente, A ver, padriño, espera un poquinho. Vente, padriño. Así. Pichi, Así, a ver. Mira, é que é unha modelo dun anuncio, Mira. Que estades facendo? Estades tolos? Ai, por favor, pero... Que lle deu chocolate? Ai, por favor, Carmiña, coduriña candaela, chocolate. Mira, mamá. Ai, meu amor. E isto é a miña sorpresa, Non se me fai ilusión logo. Home, ilusión non é a palabra, verdade? Menos esto. Pero gravámonos a nosa nena unha cousa útil que tiñamos que ter. Charlo. Mira, papi, útil é unha batidora ou microondas, pero non manchar así a nena. Charlo, vente pa aquí, que es unha aburrida, vente pa aquí. Por favor, mira esto. Charlo. Mira o que fixamos, Como que? Mira. Espera, estou dando Aí estou vendo. Estou vendo aí o chocolate, sí, mira. Foi o padriño, foi o padriño, non quería. Mira como lle este chocolate. Está negro. Negro non. Portosas terá futuro, digo eu. Pero non me tire desta lingua que non quero falar. Se eu falara. Pero despois na tele terxiversan todo e non quero. Corten. A ver, veña, Pitusa. Son as palabriñas, muller. Eu que sei, por que non nos contas
cantos casos levados no xulgado, Que non. Dixen que non falo e non falo. Fixeronme moito dano no documental. Pero isto é distinto. Aproveita, é unha oportunidade para lavar a tua reputación. Aí está. Sería peor. O silencio é a mellor resposta. Así, evítanse malentendidos e difamacións. Pero ainda estades aquí. Nada. Pitusa non quer falar. Método número 3. Chantaxe emocional. Eu que sei, Pitusa, non queres utilizar a cámara para saudar a Currás, Nin cunha corda ao pescozo me faredes falar. Pois Currás falou. Sí, claro. Tendéndome trampiñas, Laura? Eso está moi visto. Pero de ti non o esperaba, ves? Evaristo falando. Era boa. E sí. Método número 4. As probas me remito. Onde é o botón? Eu de momento vou a eles, pero non o fago para matalos a eles, fago para deixar medrar os pequeniños. Rareo colletes grandes para que medren os pequeniños. É lei de vida. Como? Que vaya para atrás. Sento abajo. Así está ben? Vale. Mulleres. Mulleres, claro, mellor sempre é con unha muller, non? Porque unha muller dache compañía, a máis tamén che dá caloriño, a máis tamén che canta a cabeza ás veces, E tamén che pon dos nervios, E tamén a veces non hai quen aguante con elas, Así que eu collo e fago meu tolo e ao carallo. Non borres esa cinta, Fito. É unha proba clarísima para acusar a Currás de furtivismo. Furtivo arrepentido, señoría. O Código Penal incorpora esa figura desde aí anos. Pero os percebes comprei no seu. Para ambientar, para dar credibilidade a eso todo. A treso. Xa. Os contos xa eran de treso. Xa se verá. De momento é unha proba xudicial. É unha clarísima autoinculpación de Currás. Xa. Que? Convencida de que Currás cantou? Prende eso. Ese micro, Braco. Así, Con alegría, Pitusiña, veña. Acción. Escuítame ben, Evaristo Currás. Cremalleira, acordaste? Que inxenua son. Mira que fiarme de ti que nin a cremalleira da Petrina sabes pechar. Así cunha carga para ti, Servidora non veo este mundo para ser unha carga para ninguén. E menos para que o antes dicindo diante dunha cámara. Xurachesmo. Escoitas. Pero a culpa é miña. Por fiarme dun prófugo, dun convicto e confeso, dun delincuente de baixa extracción. A ver, Suso, Contame o que pasou. E non ataque a miña inteligencia, Algo grave tivo que pasar no barco para que Rosa perdese o aparello. Elena, xa sabes que non me gusta meterme onde non me chaman. Fala con ela. Fala con ela. Claro que falaba con ela, encantadísima de falar con ela. Pero é que non se lle ve o pelo. Que hai, Elena? Rosiña. Eu marcho. Eu non dixen nada, Vaite dai, Suso, que tanto misterio. Veña, muller. Anímate. Contame. Como foi que? Nada, xa sabes que perdemos o aparello e tiña que falar contigo. Non che vou pedir contas de nada, muller. Se che dei o mando de Esperanza é porque confío en ti. Pois eu tomei unha decisión. E eu tamén. Seguir para adiante como sexa. Xa teremos outras oportunidades. Eu xa non, Elena. Pero que dis, muller? Xa verás. Na próxima costeira imos ir en cabeza. Non podo nin quero seguir, xa está. Que teñas un baixón, vale. Pero a fundirte non, Acórdate, Rosiña, das que pasamos para conseguir a licencia de Esperanza. O barco das mulleres. Cantas críticas, e nós nada. Cara adiante. Eu amarro aquí, Elena. Pero, Rosiña, eu que vou facer sen ti? Sen ti non son nada, Rosa. Sabes, ás veces tiña medo. Eu pensaba, verás ti, esta un día enrólase noutro barco e abandóname. Fai favor e non mo poñas máis difícil. Mira, calo se queres. Pero quero que saibas que contas comigo para todo.
Como eu sei que conto contigo, é que eu vou comer. E dalle. A ver, por que non me contas logo que pasou? Como é que perdeste o aparello? O que pasou non importa. O que pasa no barco morre no barco e punto. Horas e horas de traballo e nada. Deixas a pel buscando un enfoque axeitado e total para qué? Que xa che dixen que a túa profesión é moita profesión do noso señor, che. E mañá teño unha conferencia no instituto, arrodeado de adolescentes curéis que me van sacar los ollos polo meu documental. Que che parece? E méteche medo iso. Ti sabes o que ter unha muller na casa que o único que che di jarabas a meniña cucú, estás jarabando a meniña cucú, ti sabes o que é? Somos un par de incomprendidos, neno. Así é. Home, algo de razón ten, lindiña, algo de razón ten, porque... Vai mucho dicir, eu cando gravo, pois saime negro, síntese a nena, pero Eso é saime... ignorancia. Que vais a ver, Belinda, que unha imaxe en negro vale máis que 1000 palabras. Aló, non había os do cine mudo. Pois eu fago cine cego. Ese é o grande base do cinema actual, neno. Facer do uso do negro unha intención de estilo, entendes? Vanguarda, Petróleo, eso é vanguarda. Claro, vanguarda, eso xa é máis da túa copla. Eu o que quero é gravar a meniña, entendes? Que non me sai. É que por riba non se ve nada, pero nada. Vese todo negro como a noite. E logo ti de amo de casa. Debe facer voto de silencio polo do documental. Currás, buscas algo? Nesa. Pero mira, unha cámara, a ver, a quen se lle ocorre? Eu esperaba algo máis romántico, máis íntimo. É que non lle rompín na cabeza de milagre. Pois fixéralo. Os homes hailles que falar clariño, porque senón non che se dan conta de nada. Son uns brutos. Mira que falta de sensibilidade. Non podría traer uns bombóns ou unhas flores? Ás veces non se atina a correjalos. Oxalá eu puidese desexonar a alguén un detalliño. Ai, pero Rosa, doucha a miña cámara. Total, para que me serve? Loli, anótasme isto, vale? Pois claro que sei, muller. Andar o fiado non é deshonra ninguna. Mira, que case prefería que non me regalase nada. Cada vez que a vexo poñome nerviosa. Currás! Ala, xa rompiu algo. Que lástima que non fose a cámara de Celso. Rápido, unha baeta que acábanos de caer a cámara. Omar, onde están as baetas, Loli? Por aí detrás. Fito, digoche que por máis que saques non fas nada, non ves que o salite varía a cámara. Maldita sexa, agora que xa casi tiñamos rematado o documental. Pero queredes unha cámara? Deixo bola eu. Como te enrollas, Belinda? Tranquila que imos xa cuidar moito de todos. Se ten que caer, que caia. Sen preocupación. E a ver se vos lucides que o documental e deixades a Portosase embolujar, Aí quería chegar eu, Deixo a cámara con unha condición. Quero un espacio especial para min. Xa, pero ten que ser unha mensaxe positiva, Portosás está en futuro, de acordo? Ok. Vale. Carjadiño te vexo. Me parece a min que hoxe vas oír máis de 4. Dolores, metime eu ca túa familia cormellenta? Vale. Xa che apunto, Xa estás apuntado aí, tamo. Bos días. Hola, bos días. Elena, precisamente quería falar contigo. E para qué? Para nada, vos, seguro. Hoxe equivocaste. Que pena o que vos pasou co aparello, Pena para nós é negocio para ti. Non nos vai quedar outra que mercarche un novo. Pero ti sabes o que custa un aparello novo. Ademais, eu sei que vos non podedes pagar. Ai, pois se me ves traer unha boa nova e sabes que non podo pagar, ao mellor é que mo queres regalar. Pois non precisamente, pero si quero botarvos unha man. Merco volo esperanza, e así acaban os problemas. Pero mira que és persistente. Outra cousa non, pero testarudo. Ademais, supoño que o teredes de saldo, porque coa cantidade de créditos que ten en riba e sen aparello, ese barco non custa nin 8 millóns. Sí, home, sí. 8 millóns en proa, 8 en popa, 8... Pero ti sabes o que pagamos por ese barco. Está ben. Douvos 10 e morro o conto. Xa sei, Ramonazo, xa sei como fixache a túa fortuna. Coa necesidade allea. Mira, Elena, non disimules comigo, Todo o mundo sabe que a cooperativa vai a pique.
Eso quixeras ti, Ramonaso. Pero mal que che pese, a cooperativa non vai a pique. Desta vez fallaches, tiburonaso. O Esperanza non está en venda. E tamén me vas negar que Rosa ten un pé fora. Ese é o teu estilo, Ramón. Poñer fora un traballador cando as cousas llevando ao revés. Pero Rosa está comigo e seguirá comigo. Eso dilo ti. Pero hai que preguntarlle a ela a ver que di. Ai, claro. Ao mellor estás pensando en ofrecerlle un emprego mellor pagado. Ti sabes ben de que estou falando. Rosa anda aconsellándose con Carlos para deixar a cooperativa. Non o sabías. Non, eu non o sabía, pero claro. Rosa máis tiso de íntimos. E por eso seguro que che veu facer confidencias. Anda, Valudirá, que anda, vaite dai. Pero se o sabe todo por Tosás, muller. Mira, quítateme de diante que non te quero ver xa, eh? E prohíboche que andes alraxando os meus amigos. Penso que queiras, Heleniña, pero Rosa e Carlos andan mirando o tema. Carlos, que? Puf, mala pinta ten os repolos este, che parece que ten a xiringosa. Ala. Como que che trouxen aquí o aquel para a bosta. Dale aí a bosta feita. Sí, ven. Sí. Mira, vale ir aí a cisterna esta da autocaravana e xa tes aí toda a canta que ires. Carlos, ven aquí, ó. Esta non será a túa. Claro. Carlos, dixenche bosta de vaca ou de calquera outro animal doméstico, non de carneiro, che. Do que máis terá? Ainda que che pregunten, mira sempre para o objetivo. Nada de miradas perdidas, vale? Ti tranquila, Rauriña, que eu xa estou afeita a este tipo de cousas. Xa me fixeron algunha vez algunha entrevista e eu nunca perdo os nervios. E se non perdes os nervios, perdes os aparellos. Vadula, que? A que non falas do roncudo? Veña, silencio, Concentración. Carlos, ti estás ben aí, sachando, Mima, que mostra este home. Rosa, ti tranquila, non te poñas nerviosa. E ti pasa para detrás da cámara. Non fajas sombra que hai moita luz hoxe. Veña. Vai, acción. Ben, eu agora vou contar a miña historia. Eu deixei aquí a cámara. Pero isto non pode ser. Que pasa aquí? Lindiña, viches a cámara, ti? Onde vai o demo da cámara? Entraron nos robar. Papi, mira, era unha sorpresa miña, non? E con meus regalos podo facer o que queira, non? É unha sorpresa miña. Prenda, que non é unha broma, Ben diche, que fixeches ca cámara? Ben diche. Que va, papi? Prestei aí aos rapaces para que fixeran o documental de Porto Sás como Deus manda. Ai, eu casei con María Teresa de Calcuta, lo. Pero... Prenda. Ti sabes o traballo que pasei eu para xuntar pro aquel da cámara... Pero, papi, ele sabe máis que a ti de eso. Ademais, a cámara do Instituto Caello é o mar, mira ti. Ola! A cámara deles non aboia. E a nosa flota como aos botes. Pero... Vailles volver a caer, Prenda. Mira, pois mira, daquela haberá unha razón real para que non grave ben. Mira. Nunca che gustou. Nunca... És un bicho. Nunca che gustou. Ti querías un trapo, claro. Papi, a nena cámara non quería. Utilizala. E se lle cabe mar, mala sorte. Ese non... Mira, podelle pasar a calquera. María Teresa de Calcuta. Pois sí. Ti tens que volver ao teu ovni. Tens que volver ao teu ovni e marchar para o teu planeta. Onde vou ver os primeiros pasos da miña filla, lo? Que exagerado. A quen lle dixaches? A Fito. Claro. Ben, pois eu tiña pensado deixala a cooperativa, pero xa non. Sempre quixen ser patroa. Eu nacín en Porto Sás. Os meus avós tamén,
aquí están os víveres. Moito tardaches. Onde foches comprar? É que ti na nota apuntaches ovos. E ovos non vos vou comprar que xa os teño eu. Pasa, anda, pasa. Non me digas que non é moito mellor ovos da casa. O mal é que tive que esperar a que as galiñas completaran a ducia. Se apuntaran media era máis fácil. Mira, me queda ginar que as presas xa me queixou un, ó. Que lástima. Este é papel de cociña e eu pedinche papel higiénico, Evaristo. E logo, se non é higiénico tamén. E isto? Isto é shampoo para cans. Desde cando teño un can? Ai, tía, apuntaste shampoo, eu non me... Ali non pon para quen é cada shampoo. Mais que me dise mención non o poño. Pois quereríalo cando compraches. É o leite inteiro. E a manteiga quería a lai e tiñalo apuntado na nota. Nai. Como que nai? Petusa, non te podes estar aquelada, que o que non mata engorda. A máis ninguén che mandou mandarme a onde non me tens que mandar. Se che mandara onde agora mesmo estou pensando, non sei se che gustaría. Ai, sí? Pois por que non colle o papel a limpa a boca? Ala. A boca tela que limpar ti, En que quedamos ti e máis eu? Non te acordas? Cremalleira. Evaristo, cremalleira. Pero de que me estás falando? Faloche do vídeo dos rapaces que che vin e escoitei o que dixeches. Ah, pero que eu, desde que quedei contigo, non dixen nada, nin chiu, O vídeo xa o falei antes. Petusa, por esta, xa. Eu non digo mentiras, que eu son un home de lei, vale? De lei non, pero de palabra, sí. Palabra. Palabras as que ali dixeches. A ver, explícame eso de que unha muller é unha carga, de que só valemos para berrar. Logo non é certo, que xa estás berrando outra vez. Pero cada día berras mellor, non ten que ver. Será que ti me das a oportunidade de practicar diario? Mira, o bo mouquedo, pero así non ten xeito. Andamos todo o día como o can e o gato. Me cago na... A ver, ven para aquí. Sentemos. Tranquilicémonos e falemos. Como persoas humanas, vale? Ven. Temos que reconducir a nosa relación, Evaristo. Se non é por unha cousa é por outra. Pasámolo o día berrando como unha parella mal lavada. Pois aí está, precisamente era o que che quería dicir eu. Cala, que xa empezou a telenovela. Pero cala, non. Temos que falar, que tú... Xa falaremos. Mareas vivas de Porto Sás. Veña, Elena, dinos algo positivo de Porto Sás, necesitámoslo como aujo de maio. A ver, muller, unha mensaxe optimista, por favor. Veña. Bo día teño eu para optimismos. Eso vos, criaturas, que aínda a vida non vos dou ningún golpe. Vai, está ben. Eu que sei, non esperábamos eso de ti, non? Ti és unha muller tan valente e tan botada para diante, non? Ata que alguén che para os pés, Fito. Xa, claro, sí. Que golpe. Sí. Pero de todo se aprende. Ves? Ese é o ton que precisamos. Aí está, aí está. O triunfo da esperanza sobre a adversidade. Veña. Ves moita televisión, Lauriña. Pero a vida é outra cousa. A vida está chea de traizón e desengano. Hai cousas que se poden pasar por alto, pero... Eses son os matices que necesitamos, entendes? Eu que sei, hai cousas que se poden pasar por alto ou de todo se aprende, eu que sei, deso, entendes? Veña, gravamos, E se o faz con un sorriso moito mellor. Veña, vai. Xente ruín hai nan todos os lados. Veñenche co conto da amizade. Pero despois todo é mentira. Un fracaso. Corte! Queres esperar xa con tanto corte en acción? Elena está malo e que non a ves. Xa. É unha vai pola vida de parviña, creéndose todo o que lle din. Ai, Elena, que par delas merecías por inocente. Non sei, se as mulleres sempre pecamos inxenuas, pero polo menos entre nós somos solidarias. Ti non sabes, Lauriña, que a peor inimiga dunha muller é outra muller. Eu indo aprendín hoxe. Desde logo vai a estampa, vai a merda de reportaxe. A mí xa me está entrando unha hobby por aquí por dentro que... É que a cámara xa non che dixo. Cando hai un home polo medio, moito peor. Ala, xa saltou a feminista, non? Polo menos contas con Rosa. Aí sí que tes unha boa amiga, non sei, Fito? Sí, é guai, Home, é un pouco chorona, pero polo menos vai de legal, non? Mais legal imposible. Sí. Ela fai todo polo legal. Asesoramento legal incluído. Lástima que non te a cara.
Ai, sí? Pois ela falou moi ben de ti, Queres vela? E cada un é libre de facer o que queira, carai. Cada un... Pero avisando, carai, avisando. Que desengano. Ben, Mira, pois, Elena. eu tiña pensado deixar a cooperativa, pero xa non. Sempre quixen ser patroa. Eu nacín en Porto Sás. Os meus avós tamén, E aí botouse a chorar e Carlos abrazona para consolala. Home, ia facelo eu, A verdade é que daba unha peniña vela así tan triste. Estaba pasando mal, Elena. E logo dixo-vos como... Que pasou para perder o aparello? Non. É por eso fixen. Así fui como perdín o aparello. Ben feito. E avergonza sobra. Que se avergonsen eles, que non saben do que falan. Non llo contei a ninguén. A ti sí porque sabes guardar o segredo. Ben feito, nena. Ademais, por ter a boca tapada, ninguén a afogou. Puido ter sido peor. No profundo morreron moitos. E os mortos non falan. E os vivos deberan ser de poucas palabras. Xa, pero ás veces unhas palabras a tempo, pois, evitan desgracias, non? Cunha parrafada non se salva ninguén. Ben sabes a que me refiro. Melgacho, por que non lees ese comunicado? Que o lean eles. Eu só falo de memoria. Pois faino. Vai á manifestación e contalles como se protexe unha vida. Mira, eu ben sei o que teño que facer. Déixame en paz, nena. Isto sí que é o voso, Belinda. Cociñar. Claro que tamén as hai que perden o aparello. A miña muller non é de perder. A miña muller é máis ben así de regalar, ela, dixo eu. Ui, que? Vou facerme a xorda, porque senón van a empezar a rodar cabezas. Eu que lle estou dando voltas. É que fai falta ser ben sexto para perder un aparello no profundo, Eso foi Rosa, que quixo facer unha artistada. Non faledes do que non sabedes. Está claro, Susiño. O Esperanza veuse en aparello e todos sabemos onde o deixou. Mentira non é. Que saberás ti? Non, saberedes vós. Pero polo que calades, meu home, non teredes moita cousa que dicir. E a verdade é que as megas fan das súas, iso é verdade. Pero que narjou o aparello ali foi ela. Se vas algunhas cousas, estarías ti aquí para defendela, non, digo eu? Que cales. Eso demostra o que é unha muller. Que se pode esperar dunha muller que vai de patroa. Mira, discreción, Ramón. Algo que ti non tes nin terás nunca. Aquí para discreto, Suso, que vai a maneira de encubrila. Non arría nin palabra. Rosa non necesita que encubran, Rosa valerá, pero miña nai. Encubrir dela que dá gusto. Polo menos non nos defraudou. Ou alguén esperaba máis dela. Pica. Xa está ben, Queredes saber o que pasou? Pois moi ben. A ver. Vinde para aquí que vos lo vou contar. A ver. Somos incompatibles. E por qué? Porque son diferentes. Ese é o eterno dilema. Distintos ou contrarios, incompatibles ou complementarios. Que máis dá? Dará igual, pero Evaristo rebéntame a cabeza. Sempre fai ao revés do que espero del. E quen é vostede para esperar nada del? O mellor Currás non quere adaptarse aos seus esquemas. Estáme chamando egoísta. Ai, pobre mamá pitusa que lle saiu o rebelde neno. Mire, señoría, nunha parella fai falta comunicación, entendemento... Pero iso non significa que teñades que falar os dous o mesmo idioma. Axuda, A ver se me explico. O seu, desde o primeiro, a comunicación da parella foi non entenderse. Por que cambiálo agora ao final? Non sei, visto así... A ver esas testemunhas positivas esperanzadoras sobre Porto Sás. Non, hai que manter o suspense ata que este editado, Pois, Bulite, que Óscar está a piques de chejar, Unha última revisión e xa está, Vale. Veña. Home, sen contar que están presionados, non? E as declaracións que censuramos por negativas de todo. E outros que xa non quixeron nin falar. Xa. Este plano válenos. Polo menos é esperanzador, non? Que
Carmiña como símbolo do mañán. Fixaches ben mételo, Laura, vas mellorando. Fito, os nenos enchocolatados son os obesos do futuro. Pero haberá que traballalo, non? Ainda que falta algo. Un final catatónico. Momento catártico. Eso. A maré ia de mal en peor. Eu que sei, os lances que dimos, un cento de lances. E nada, nin rabo de peixe. Nesto que chegamos ao banco do profundo. Ata aí sabémolo todos. E despois que máis pasou? Ali os peixes casi que se collían cas mans. Había os por centos, que dixo centos? Por milleiros. E Rosa avante libre. Dou orden de non largalo a parella. O que dixía, home, Rosa, a nosa Rosiña non é capaz de largar aí, home, non é capaz, acabou. Ela sabía que o profundo comía moitos aparellos e que ali afundiron barcos. Pero, xa sabedes como é. Se non pescas, non comes. Eu non podía aguantar de ver o Esperanza que iba cun capote. Claro, a avaricia rompe o saco. Non fun capaz de aguantar. Estaba angustiado. Fervíamos sangue de ver como o Esperanza iba pa terra baleiro. Entón, desobedecín e larguei o aparello. Carai. Largaste o aparello. E nós botándolle a culpa a Rosa. Pois vai, xojadiña, ti tamén, xosiño do carallo. Se o chegades a ver, compañeiros, empezou o peixe a tirar de nós para o fondo. O Esperanza a escorar a babor. Que digo? Un casi que nada que máis, e xa non hai maneira de endereitalo, Logo, non vais a lavardos para librar o copo ou que? Eu sabo me xevo tamén, mira que manda carallo. E nós botándolle a culpa a Rosa. 8 almas, 8 que somos a bordo. O coto pesquero ao jarete. Nesto saltou Rosa da ponte e picou todo. Quedamos sin aparello, sí, quedamos. Pero salvounos a vida. E aquí estamos, para contalo. Que? Muller tiña que ser, non? Tiña que ser, E como non me contáchelo das redes? Pa que? Pa non amargarte, por exemplo. En vez de perder un aparello, salvaches varias vidas. É un barco. A cousa cambia bastante, non? Só fixen o meu traballo, Elena. E a cooperativa non ofreceu. O temón da cooperativa levo eu, Así que a culpa é miña. A cooperativa non é cousa dun, é cousa de equipo. Ois, a mellor tiña razón Couto e tiñame que ter dedicado a palillar. Ese vello di moitas cousas, non se lle pode facer caso. Penso que con traballo seguro que saímos adiante, non? Pois claro que sí, ou polo menos soñámolo que por algo se empeza, non? O malo é despertar. Oi, falando de soños, a ti e máis a Carlos vesevos moi amigos últimamente. Ou soñei? Non, tivemos, pois, unha relación, como che diría, profesional, xa sabes, botoume un cable co da cooperativa, pero non máis. A vida do documentalista éche así, sempre exposta ao criterio do espectador. Si, xa sei, é o conto da ditadura das audiencias. Nada, matas un a traballar para nada, Fora da opinión da xente, como valora un profesional o traballo dun entusiasta aprendiz? Non, dous. Porque Laura non puido vir, pero é que ela axudoume a facer o documental, claro. O traballo non quedou nada mal. Ten o entusiasmo da xente que comeza. Algo que ás veces esquecemos os que levamos moito tempo nesto. Daquela o experimento foi todo un éxito, neno. Home, así. Mira, nós queríamos dar unha visión positiva de Portosás, entendes? Para que a xente, non se presta. De aquí para o nicho, como dicía aquela muller. Eso resume moi ben o carácter dunha vila. Resumirá, pero non deixa moito lugar a esperanza. É a realidade. Sabedes que pasa? Rende máis o drama. Narrar con imaxes a felicidade é moi difícil. A cámara négase a captar eses momentos milagrosos ou eses momentos fosen da cámara, non sei, pero dicha así. Aí falache, meu. Si, ademais, esas cousas non se buscan. Aparecen, atópanse. Sempre que non haxa unha cámara diante, claro. Sí. Pero son ches esos momentos en que nos recoñecemos no espello. Que hai, Carlos? Hola, Rosa. ¿Qué tal? Estaba de sorpresa. Estaba ceando aquí, se queres. Sí, teño un poquinho de fame. Pois veña, senta. Tráiote, como outro día dixeches que non tiñas. Moitas gracias, Eu son máis de café,
pero o té tamén me gusta moito. Mira, aí está Melgacho. Ao final foi, mira, a ver se sabe. Aí está. Para pescar hai que botar as redes. Para botar as redes fan falla brazos. Para mover os brazos precisanse homes. Sen homes, nin brazos, nin rede, nin peixe. Sen vida non hai futuro. Acordouse de ti, Iso das redes estaba claro. Primeiro os seres humanos e logo as ferramentas de traballo. Sí, supoño que sí. Está boa a tortilla. Gústache? É tortilla paisana feita con hortalizas daqui da horta. Ademais, fago así grande porque así teño para mañá tamén. O té tamén é moi bo. Déramo Vladimir. Ah, Vladimir. Sí, fixeras os moi amigos, non? É que seguides en contacto. Mais que nada por saber que foi del. Todo iso non vais pensar. Non, Rusia está moi longe. Claro, daquela... Sí, a cuestión da distancia e todo iso... xa non hai nada, claro. Home, nada de nada, nada é unha palabra demasiado definitiva. Daquela ainda hai algo entre vós. Perdoa, é que... O que pasa que tendo outras cousas tan... cerca... Iso é o que digo eu. A ti esas cousas tamén che gustan. Home, tería que probalas, pero... penso que sí. Pois por min. Quero decir que hai que afacerse os novos sabores, non? Sí. Por exemplo, a tortilla, que está riquísima. Sí, claro, a tortilla está boísima, sí, porque ademais as cousas son hortalizas que están cortadas agora mesmo. Vas a molar os zapatos e Evaristo. Os zapatos a ti que te importa? Afinal, que estaba amolado son eu. Vaya. Ten razón que os zapatos non teñen culpa ninguna. A culpa é miña. Sempre me teño que meter en todo. Marcho que teño que marchar. Evaristo, estiven pensando no que dicías no vídeo dos rapaces e... Tes razón, eu non che quero cortar a túa liberdade. E logo dixen eu tal cousa? Mais ou menos. Supoño que será que os dous estamos moi afeitos a estar sós e cada un fai as cousas do seu xeito e por eso chocamos. Chocamos, me queje máis que os tombos por aí polas pedras. Non se pode ser tan terca, Evaristo. Nin tan beleta, Pitusa. É porque non queres ceder, que demais é rectificar de sabios. Ai, sí? Pois veña, vamos para casa. Pois vamos logo. Que teño un guisiño preparado que xa verás que me xa de gustar. Tamén teño unha cachalada de percebes que sabe a gloria. Pois, en tal caso, ímolos buscar ao teu pendello e comémolos na miña casa. E logo non podemos comer no meu pendello? Home, podemos, pero pérdese mo guiso. Pois collemos o guiso e levámoslo ao meu pendello e comemos primeira cachalada e polo guiso. E así se non se che perde. Ves como é, Terco? Xa estás discutindo outra vez, Evaristo? Estás discutindo ti, María Jesús. Non me veñas con aqueles, Se non vas ti para a túa casa, eu vou para a miña casa e cada un que vai para a súa casa. É que se non sais coa túa, non quedas conforme. Pois mira, únicamente que botemos a sorte, Vale? Valerá. Valerá, non? Vale? Vale, Evaristo. Adeus puño por testemunha, Veña, se cae mango para norte, imos para a túa casa. Se cae para contrasur, imos para a miña, vale? Non fagas trampas, Ai. Que morrería,